A maquinaria do Concello de Pontevedra traballa para encher de contido o edificio de Santa Clara. 4 meses despois de asinar a súa compra, estréase Híbridas en Santa Clara, coa igrexa do antigo convento como escenario. Todo o ciclo ten disciplinas artísticas diferentes e do que se trata é de que nun espazo como este, con toda esta historia, introducimos a arte contemporánea e introducimos mezclas de diferentes estilos. Música folk e clásica, cine, danza, diferentes disciplinas artísticas que dan forma a esta proposta, que se divide en 6 ciclos con ata 32 propostas artísticas pros meses de abril e maio. Isto significa o comezo do agromar do que vai a ser Santa Clara no futuro, non? E son actividades pensadas expresamente para este espacio. Híbridas en Santa Clara comeza o 8 de abril co concerto de Caamaño e Ameixeiras, no arranque do ciclo Mesturas, para poñer en valor o papel da muller. Sons no retablo con música clásica, músicas en palabras, coa proxección de películas de cine mudo acompañadas de música en directo, desconecta, pensado para que o público se vada a través das actuacións, pianos e o ciclo danza son os paraugas que engloban as diferentes actuacións. É que é moi difícil que programar un ciclo neste espazo e que non naza con vocación de continuidade. É moi difícil, como decía, isto é unha selección de algo máis de 30 actividades, pero que realmente estamos, como vos decía, desbordadas de propostas. Unha das propostas destacadas será o 17 de maio, Día das Letras Galegas, no marco do ciclo Sons no Retablo. O 17 de maio, Día das Letras Galegas, vais estrear o órgano de Santa Clara coa Orquesta Clásica de Vigo. Para deseñar todo este programa, o Concello destinou unha partida duns 120.000 euros. A entrada a todas as actuacións será de balde ata completar a capacidade, ao redor de 155 persoas sentadas. Se a normativa COVID o permite, poderán ampliarse co público de pé.